Novo intento de condenar a algún responsable do presunto intento de secuestro dunha nena de 14 anos en Vilalba para casala supostamente cun home. Con anterioridade xa xulgaran dúas persoas que saíran absoltas. Esta terceira non se presentara a aquel xuizo, hoxe sentou no banco dos acusados. Durante a instrución, o pai da menor dixo que a rapaza recoñecera os acusados a través dunhas fotografías nas redes sociais, pero hoxe na vista tanto o pai como a vítima declararon que foi unha equivocación. Por moito que houberan identificado en fase de instrucción a esas persoas como os autores do delito, se non nos recoñecen no acto de xuicio, tense que dictar necesariamente unha sentencia absolutoria, porque senón fallaría o principio de presunción de inocencia. Boas tardes, benvidos ao Galicia Noticias deste martes 20 de xaneiro. En Gondomar, un coche saíu da vía e acabou batendo contra o muro dunha casa. Trátase dunha casa rural, ao pé da estrada. Os propietarios do negocio espertaron esta mañá co ruído do golpe. O condutor foi trasladado ao hospital en ambulancia. O muro quedou completamente estragado. Estábamos dormindo, eran as 7 da mañán e, pois escoitamos un ruido, a nós como é na propia casa, pois pareceunos que se nos caía a casa. Entón, pois o que fixemos foi salir correndo ao balcón e xa vimos o muro caído e o coche totalmente destrozado. En Redondela quéixanse do mal servizo de internet que teñen. Na rúa Xeral Rubín aseguran levar dende o venres sen servizo, o que está a causar numerosos problemas tanto a particulares como a negocios. Me dicen que é unha avería masiva de zona, vale? Desde o viernes ás 8:25 da mañá. Estamos a martes e a avería sigue sen solucionar. A nos afectanos moitísimo porque temos todo conectado con Madrid, quero decirnos actualización de sorteos, resultados, non podemos traballar. Dicen que están traballando, non sei onde están traballando porque eu aquí non os vexo. Fochancas, restos de grava e estragos no firme. Con todo iso se atopan, segundo denuncian os condutores que a diario circulan pola Nacional 550 ao seu paso por Ordes. Din os usuarios que o mal estado da vía supón un problema de inseguridade, especialmente na zona que atravesa a zona urbana. Reclama unha solución definitiva para evitar incidentes nese treito. Al estado, a cada paso peor, parece mentira que deixen unha carretera como esta así. E moito tránsito de camións, eso que agora últimamente desvíanos por afora. Está fatal, E a ver se arreglan unha vez, porque hasta Següeiro está moitos sitios que están fatal. Non queremos despedir este... Hoxe estamos tristes en toda a Corporación de Servizos Audiovisuais de Galicia polo pasamento da nosa compañeira Mabel Montes, que nas súas case 3 décadas nesta casa deixounos unha fonda pegada profesional e por riba de todo persoal en todos os postos e formatos onde traballou, entre eles este mesmo, o Galicia Noticias. Descanse en paz. Comezamos agora o noso relato informativo coa detención dunha muller en Ferrol nunha operación contra o xihadismo. Este que van ver é o momento en que os axentes a arrestaban no marco dun dispositivo levado a cabo no barrio de Recimil. Equipos especializados da Policía Nacional registraron unha vivenda e incautáronse de varias caixas con material que agora será analizado. Está previsto que a detida sexa trasladada nas próximas horas a Madrid para ser posta a disposición da Audiencia Nacional, o órgano competente neste tipo de delictos. Hoxe xúlgase en Lugo unha terceira persoa presuntamente implicada no intento de secuestro dunha nena de 14 anos en Vilalba, presuntamente para casala cun home da súa familia. Outras dúas persoas xa foran xulgadas anteriormente por estes feitos e resultaran absoltas, Noelia. Foron absoltos porque durante a vista oral a menor non os identificou como os autores do presunto secuestro. Hoxe pasou o mesmo. A vítima non recoñeceu a este terceiro acusado tamén como un dos presuntos autores. Por iso a súa defensa vai a solicitar tamén a libre absolución para o acusado. Os feitos remontanse ao 2023, cando a moza camiñaba polo campo da feira de Vilalba, acercouselle unha furgoneta, dela baixaron 3 persoas
persoas e a meteron á forza no vehículo. Cando a furgoneta levaba percorridos uns 700 metros, detívose nun stop e a moza aproveitou ese momento para escapar. O xuízo quedou visto para a sentenza. Durante a instrucción, o pai da menor dixo que a rapaza recoñecera os acusados a través dunhas fotografías nas redes sociais. Os investigadores traballaron sobre esa identificación, pero hoxe na vista tanto o pai como a vítima declararon que foi unha equivocación e a vítima non recoñeceu o presunto secuestrador. O mesmo ocorreu en marzo, cando foron xulgados os outros dous acusados. Ao non quedar demostrada a súa autoría, finalmente foron absoltos. A mesma petición fixo hoxe a defensa do acusado. Que a proba constituyese no acto de xuicio oral, por moito que houberan identificado en fase de instrucción a esas persoas como os autores do delito, se non nos recoñecen no acto de xuicio, pois tense que dictar necesariamente unha sentencia absolutoria, porque se non fallaría o principio de presunción de inocencia. Os feitos que se xulgaban hoxe ocorreron no 2023. A vítima camiñaba co seu irmán, tamén menor, polo campo da feira de Vilalba, cando o seu carón parou unha furgoneta e baixaron 3 persoas. Mentres unha abría a porta traseira do vehículo, outras empurrábana ao seu interior. A moza conseguiu escapar cando o vehículo se detivo nun stop. Presuntamente querían secuestrala para casala á forza con outro adolescente da familia dos implicados. A pesar do xiro na declaración da vítima, a Fiscalía mantén a petición de 5 anos de prisión para o acusado, que se negou a declarar por un delito de detención ilegal. Axentes da Policía Nacional e da Garda Civil desenvolven conxuntamente e dende primeira hora da mañá unha operación antidroga en distintos puntos de Galicia. Os axentes realizaron varios rexistros. Na Coruña, por exemplo, accederon a unha vivenda da Rúa Buenavista no barrio dos Castros e tamén na céntrica Rúa Emilia Pardo Bazán, a carón da Praza de Vigo. Polo momento hai 2 detidos na cidade herculina, un en Arteixo, outro en Ferrol e 3 en Pontevedra. A autoridade xudicial decretou o segredo de sumario. As análises forenses confirman a identidade dos 2 irmáns localizados mortos na súa vivenda de Ribadeo o pasado decembro. Confirmou no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia que xa informou a funeraria para proceder ao soterramento de ambos os dous cando o considera a familia. Supostamente os corpos dos falecidos levaban bastante tempo sen vida no interior da casa, algo que dificultou a súa identificación. Os investigadores non atoparon sinais de violencia. O caso está en mans do xulgado de Mondoñedo. Unha veciña de Monteporreiro, en Pontevedra, terá que ingresar no cárcere por un delicto de maltrato animal. A muller deixou morrer de fame un can e 3 gatos. Axentes do Seprona localizaron os animais mortos nun estado lamentable no interior do seu piso. Non era a primeira vez que facía algo así. De feito, a Audiencia Provincial de Pontevedra ordenou o seu ingreso nun centro penitenciario por ser reincidente. A primeira hora desta mañá houbo un aparatoso accidente de tráfico en Gondomar. Un coche saíu da vía, subiu a beira rúa e acabou impactando contra o muro dunha casa de turismo rural. Foi na PO 340, unha estrada que os veciños din que é perigosa e na que xa houbo outros accidentes semellantes. Neste estado quedou a furgoneta prácticamente desfeita. Por causas que se descoñecen, o condutor perdeu o control do vehículo e acabou parando ao chocar contra o muro desta casa. Os seus ocupantes despertaron co impacto, aínda co susto no corpo. Estábamos dormindo, eran as 7 da mañán e, bueno, pois escoitamos un ruido a nós como é na propia casa, pois pareceunos que se nos caía a casa. Entón, pois, o que fixemos foi salir correndo ao balcón e xa vimos o muro caído e o coche totalmente destrozado. Antes de parar a traxectoria, subiu a beira rúa, chocou contra a fachada primeiro e acabou impactando co muro anexo á casa. O golpe foi tan forte que desprazou algunhas pedras que caeron ao camiño. Por sorte era cedo e non había ninguén circulando nin pasando pola zona que agora está precintada. Queremos que o arreglen porque ademais as pedras quedaron soltas, pode pasar alguén e pode caerte enriba ou, bueno, pode haber outra desgracia ainda peor da que hubo. Pero bueno, hai que desmontar todo porque desmontou todo, Hai que poner no sitio todas outra vez.
O condutor do vehículo en un home saiu polo seu propio pé, pero tivo que ser trasladado a unha ambulancia ao hospital. Levaron unha ambulancia, sí. Tardaron un pouquiño porque tardou en vir tráfico todavía, pero sí, despois levaron na ambulancia. Parecía aparentemente que non tiña nada, pero claro, tiña que ser, o chaval aínda estaba en shock tamén. Foi na estrada PO 340 que une Gondomar e Tui á altura do quilómetro 16. Neste lugar de Bande xa non é a primeira vez que un coche acaba encaixado nunha casa. É unha estrada que ten moitísimos accidentes porque ven dunha recta e veñen a moita velocidade e ao chegar á curva non son capaces de controlar o coche e ao final sempre acaban, se non é este muro, é aquel de arriba. Tiña que haber algo que reducir a velocidade aquí, mesmo para os peatóns cando pasan é peligroso. A Policía Local de Gondomar instrúe as dilixencias. A Garda Civil pide colaboración para tratar de localizar un home desaparecido en Carballo. Trátase desta persoa que ven en pantalla, José Luis Rey, ten 75 anos e falta da súa casa dende a tarde pasada. O desaparecido desprazábase nun vehículo Peugeot negro, matrícula 1690 KKT. Calquera persoa que poida aportar información ou que o vira debe poñerse en contacto coa Garda Civil no teléfono 062. Pensen en cantas veces intentaron ler a composición dunha bebida ou dun alimento envasado e lles resultou imposible. O tamaño minúsculo da letra, o formato do texto ou a acumulación de moitos idiomas en pouco espazo dificultan moito en ocasións saber que estamos mercando realmente. De seguida lles contamos máis aquí no Galicia Noticias. A letra tan minúscula que non é fácil. Unas sí, outras son tan chiquititas que necesitarías unha lupa. Ahora hai moita xente sin gluten, sin lactosa e tal, entonces claro, sin huevos, entonces hai que ler moito, moito. Se incluso é fastidiado para nós, imagínate a xente maior. Caeu unha banda de ladróns despois dunha persecución da Garda Civil en coche. Pilláronos nunha rotonda en Sada. Polo momento non trascenderon demasiados datos, pero sabemos, Reyes, que son 4 os delincuentes detidos. Sí, a Garda Civil na madrugada do sábado domingo prendeu 4 persoas por delitos de roubo con forza. Algúnas fontes relacionaos, por exemplo, co asalto motorizado a 4 locais de hostalaría da contorna da Praza de San Pablo na Coruña a finais de 2024. A intervención desenvolveuse nesta rotonda de Cantalarrana, aquí en Sada. Varias patrullas camufladas deronlle o alto o coche no que viaxaban os presuntos delincuentes e que, ao parecer, era roubado, pero o condutor fixo caso omiso e emprendeu unha fuxida. Non chegou moi lonxe porque acabou esnafrándose contra esta barreira de protección que está detrás de min e foi aí cando os axentes lograron collelos. En Lugo non dan tregua aos amigos do alleo. No barrio de Recatelo levan 4 roubos en vivendas en 2 meses. Aproveitan cando están baleiras, pero no último, esta mesma fin de semana, as ladoras non estiveron finas. Calcularon mal, entraron nun piso que estaba baleiro como fan sempre, pero o dono non andaba lonxe porque a nai vive na porta de enfronte. E cando saiu... Vio a 2 chicas con la oreja pegada a la puerta del 3er piso. Y ya le parecieron un poco sospechosas y dijo, ¿pero qué hacéis aquí? Y entonces se echaron a correr las chicas y él fue corriendo detrás, apuntó el número de la matrícula. Acertou coas sospeitas porque cando volveu subir comprobou que tiña o piso coas patas para arriba, pero o erro de cálculo das ladroas pasoulles factura. Más tarde lo llamaron y le dijeron que por la matrícula habían localizado qué familia era, que ya tenían antecedentes. Eran de etnia gitana. Repetiron modus operandi nun roubo limpo que dende fora nin se aprecia. Es una puerta acorazada, tiene 4 vueltas de llave. Pero mi hijo, para venir a comer a mi casa, pues simplemente cerró sin llave. Y entonces, al parecer, tienen artilugios que los meten por la cerradura y abren en un segundo. O que se coñece como método do bumping mete unha chave para facer saltar as pestanas que permiten xirar o cilindro. Fano despois de controlar o edificio e as rutinas da veciñanza. De feito, había máis portas marcadas con fíos de silicona. Al parecer, todas las puertas de la casa, del edificio. Ponen unas marcas muy chiquitinas que a simple vista no se ven.
É o cuarto roubo en 2 meses no barrio de Recatelo, no centro da cidade, os anteriores en días laborables, aproveitando que a xente está traballando. Alo menos nun deles tamén foran mulleres, gravounas unha cámara de seguridade. Nun dos roubos fixeranse cun bobotín, 15.000 euros en xoia e cartos, que é o que lles interesa. Desta vez levaron algo de efectivo, pero pouco. Foron por lá e saíron rapadas. Fochancas e danos no firme é o que a diario atopan os que atravesan pola Nacional 550 o seu paso por Ordes. O estado da calzada supón un problema de falta de seguridade non só pros condutores, senón tamén pros veciños que reclaman solucións para evitar incidentes na zona. A diario son moitos os condutores que atravesan a Nacional 550 o seu paso por Ordes e fano nun treito de vía que está a supor desde hai tempo un problema de inseguridade. Fochancas e danos no firme é o que sofren a diario non só os que circulan por esta estrada, senón tamén os veciños da vila. Está bastante mal. Só poden ir mirando tamén. A cada paso peor, parece mentira que deixen unha carretera como esta así de... A ver se arreglan unha vez, porque aí hasta Següeiro está moitos sitios que están fatal. Non está nada ben. Fatal, fatal. Llena de bache, rajas por todos lados. Unha deterioración do firme que ven de vello e que se vai amañando con reparcheos puntuais, pero o problema segue a pesar dunha circunvalación recomendada por os vehículos de gran tonelaxe que non consegue frear o alto volume de tráfico neste punto. Moitísimo, demasiado, porque siguen vindo os camións con carga, cando teñen unha carretera de circunvalación para marchar, siguen pasando por aquí. E é moito tránsito de camións, eso que agora últimamente desvíanos por afora. Os camiones que pasan por aí están con vehículos pesados e que, a ver, hai circunvalación para por fora, pero por o centro de órdenes que non debían pasar, vamos. O mal estado do firme fai que as reclamacións sexan constantes, unha problemática que levou recentemente a solicitar a reparación do firme e a adopción das medidas precisas para a súa limpeza. Medidas necesarias para evitar incidentes, especialmente en días complicados como hoxe, con chuvia e moito tráfico na estrada. Máis problemas coas infraestructuras viarias, agora na Coruña, onde as obras de remodelación da avenida de Alfonso Molina obrigaron a pechar o enlace de saída da cidade dende o polígono da Grela. O corte está a provocar retencións a diario, especialmente nas horas punta. A primeira hora da mañá e a última da tarde repítense a circulación lenta e as retencións na rotonda de Mato Grande. É pola mañá, cando a primeira hora, ás 8 da mañá, 7:30, 8 da mañá, cando se nota a hora punta. Esto es muy light, porque Barcelona nos tiramos hora y media, y aquí he encontrado 15 minutos, 10 minutos, así. En horas puntas, como por ejemplo esta, la de por la mañana, pero después a las 11, 12 hay un tráfico normal. Detrás destes atascos está o corte do acceso de San Cristóbal cara a avenida de Alfonso Molina en dirección saída da cidade desde o polígono da Grela. Unha actuación que se enmarca nas obras de remodelación da avenida que está a cometer o Ministerio de Transportes e Mobilidade. Pero bueno, me parece una pasada que no haya otra alternativa, que tengan que pasar por aquí, o bueno, los que vienen de la Grela, es que llega la cola, si te fijas, hasta el Viña. Entonces, bueno. A Policía Local recomenda aos condutores evitar na medida do posible este punto pola elevada conxestión da rotonda. Aquí, como xa non hai moito onde aparcar e todo, os condutores teñen que ter paciencia doble. Como alternativa para as rutas de longo percorrido, recoméndase o uso da AC14 que une o centro da cidade coa autovía A6, mentres que para os traxectos de curto e medio percorrido, a alternativa é a Avenida da Universidade. O peche deste enlace prolongarase en principio ata o 17 de marzo. É fundamental para saber o que estamos consumindo, pero moitas veces ler a etiqueta dos alimentos faise case imposible. Dende a Organización de Consumidores e Usuarios levan tempo reclamando que se amplíe o tamaño obrigatorio da letra, como mínimo os 3 milímetros. Son un complemento imprescindible para moitos a hora de facer a compra e, aínda así, Isto xa é máis complicado. A ver, ingredientes. Para min son que teño que traer gafas, senón non as vexo, pero bueno. Aínda con lentes, entender o que poñen moitas etiquetas faise complicado. A letra tan minúscula que pois non é fácil.
Eu creo que a gran maioría da xente non se pon a mirar os componentes e o que trae. A mellor trae información da casa xa do produto. Azúcar, 4,2, normalmente pouco sal ou ninguno, igual que azúcar, intento lo menos posible tamén. Soy hipertensa y también tengo algo de diabetes, así que también pues miro. Unas sí, otras son tan chiquititas que necesitarías una lupa. Buscamos os ingredientes ou o valor nutricional do produto para escoller e ante a dúbida. Digo, díceme que é isto. E eu pregunto. Porque claro, ahora hai moita xente sin gluten, sin lactosa e tal, entonces claro, sin huevos, entonces hai que ler moito, moito. Se incluso é fastidiado para nós, imagínate a xente maior. A lei establece que a información que aparece na etiquetaxe debe ser claramente lexible. Eso que quere decir? Pois que ten que ter un tamaño de letra adecuado, que normalmente é superior a 1,2 milímetros. Tamén para a prevención de todas estas persoas que teñen problemas alimentarios, pois destacar cunha tipografía diferente, que normalmente soe ser en mayúsculas ou en negrita, todos os alérxenos. Normativa que adoitan cumprir, aínda que esa información redúcese ao mínimo espazo. Les aproveitan para facer marketing nos seus produtos e a información está aí, pero está un poquinho máis camuflada, hai que prestar bastante atención. Esta letra es demasiado pequeña para un colectivo muy importante de los consumidores, que son los que tienen dificultades visuales, especialmente las personas de más edad. Por iso, dende a OCU reclaman un cambio na normativa e que a letra sexa polo menos de 3 milímetros, o que axudaría din a entender mellor as etiquetas. Pois precisamente a Garda Civil interveu máis de 4.000 bebidas enerxéticas por irregularidades na súa etiquetaxe. Basicamente, os seus ingredientes e indicacións de consumo só estaban en idiomas foráneos, co que incumprían a normativa. A operación desenvolverona no almacén dun distribuidor no concello Pontevedrés de Sanxenxo. A sanción por estes feitos pode chegar aos 5.000 euros. En Redondela, negocios e veciños da rúa Xeneral Rubín levan 5 días sen servizo de telefonía fixa nin conexión a internet por unha avaría na instalación. Os afectados aseguran que as compañías proveedoras responsabilizan a empresa propietaria da infraestructura, pero ningunha se fixo cargo de resolver a incidencia. Pasa el tiempo y aquí no hay nadie, no viene nadie, y el problema no se soluciona. Quero que se me explique, ou polo menos que veña alguén que me diga, pois a avería é por este motivo, que a día de hoxe non se me deu un motivo da avería. Son as queixas de múltiples comerciantes da rúa Xeneral Rubín de Redondela que levan dende o pasado venres en servizos de telefonía fixa e internet. A causa é unha avaría nesta caixa de telecomunicacións que lles está a impedir operar con normalidade. Non teño servicio de internet, non teño o fútbol contratado, non podo ver os partidos de fútbol, os clientes que veñen non poden ver os partidos. No teño línea fija. A nivel administrativo, pues estamos todos como pendiente de todo. No podemos gestionar pedidos, no podemos recepcionar. Un dos locais máis afectados é a Administración de Lotaría número 2 da localidade, onde tiveron que buscar unha solución provisional pola súa conta para poder coordinarse co resto de sucursais a nivel nacional. O tema que estamos sin poder traballar. A nos afectanos moitísimo porque temos todo conectado con Madrid, quero decirnos actualización de sorteos, resultados, non podemos traballar. Todo o que estamos facendo para poder traballar na administración corre pola nosa conta, porque nós tíamos que poñer un router externo. Múltiples propietarios da rúa reclamaron unha solución ás súas compañías proveedoras. Arestora, a resposta foi sempre a mesma. El problema viene de unha caja que hai fuera, que pertenece a Movistar y nosotros no podemos tocarla. Se pasan un poco la responsabilidad de los unos a los otros, dicen que es una avería de Movistar y que tenemos que esperar. Segundo relatan os comerciantes, a compañía propietaria da infraestructura afirma que traballan para resolver a incidencia, mais polo momento ninguén da rúa viu ningún técnico acudir para revisar a instalación. Dende os negocios non entenden a persistencia do problema. É normal que dende o venres ata hoxe, que martes, sigamos sin fibra. Dicen que están traballando, non sei onde están traballando, porque eu aquí non os vexo traballar. No entendemos cómo podemos estar sin internet en el año 2026, en el cual todo está automatizado. Son as mostras de indignación por unha avería que, segundo as perspectivas da empresa responsable, podería prolongarse até o xoves desta semana. Atención á seguinte noticia. Colle un cepillo para rascarse e úsao de distintas maneiras para as distintas partes do corpo. É noticia porque é unha vaca. Chámase Verónica, é austríaca
e chamou a atención dos científicos por seren a primeira capaz de usar ferramentas. E aquí quixemos saber se as vacas son máis listas do que pensamos. Que as vacas gozan rañando o corpo non é segredo ningún. Teñen ese vicio relaxante e buscan a maneira de satisfacelo. Contánnolo en Xanceda, onde presumen de criar vacas moi felices. Como son vacas de pastoreo, co que máis se rañan é cas árbores. Entón, de feito, temos algúns prados onde a codia das árbores xa está noutro ton distinto á altura do lombo da vaca, porque é aí onde se rañan. Pero, ademais, as vacas son moi flexibles. Rañan as orellas ca pata de atrás, ou seja, que aí hai unha flexibilidade. Nós chamámoslle vaca yoga. Pero o que nunca viron é método como o que usa Verónica. Esta vaca austríaca é quen de rañarse a pracer usando un cepillo. Suxeitao coa boca e refrégase cos fíos nas zonas de pel grosa como o lombo. Pero se o que quere rañar zonas máis delicadas, vira o cepillo e utiliza o mango, que é liso. E tamén varía a técnica, dalle con forza ou fai movementos precisos e delicados segundo precise. O caso é que demostrou que sabe usar unha ferramenta. É unha habilidade nunca vista que apunta ao intelixentes que son as vacas. Sí que é sorpresivo como é capaz de coller ese cepillo, como entende para que ten que usalo, pero nós aquí na granxa temos visto vacas abrir cancelas coa lingua ou moitas vacas que dan aberto a presa da comedeira cun corno, porque saben que chegan ata ali. Entón, pois sí que teñen certa capacidade de usar este tipo de artimañas ao seu favor. Entre todas, cree que as máis espabiladas son as que viven fora, como Verónica, porque teñen máis estímulos para aprender. Ela chamou primeiro a atención porque escollía xestas ou polas caídas para rañarse dependendo da zona que lle picara. E iso sí que o fan as nosas. Empregar elementos duros, como é o propio tronco dunha árbore, e incluso escollen esa árbore, sea pois un pinar, un castiñeiro, un carballo, para que teñen diferentes tipos de rugosidade, ou incluso plantas, como poden ser xestas, ou toxos, ou carqueixas, para que, dependendo dese grado de dureza, ese picor que teñen provocado fundamentalmente por insectos, adaptalo ás súas necesidades. É dicir, en Galicia son vacas moi listas. Así que igual está por descubrir a Verónica do país. Quen non comeza o ano con novos propósitos? O que máis e o que menos pacta consigo mesmo hábitos que melloren a vida, deixar de fumar, comer mellor e facer exercicio son algúns dos máis habituais. Tamén viaxar ou ler máis e coidar máis das amizades e seres queridos. Hoxe saímos á rúa para saber cantos deses propósitos mantemos agora que xa está ben avanzado xaneiro. Vémolo de seguida aquí no Galicia Noticias. No, ya se esfumaron, ya. Ya está, sí, era dejar de fumar, sigo fumando. O sea que... Todos os anos os mesmos, baixar de peso, unha vida máis saludable, organizarme máis, sempre o mismo, non o fago. Como cada 20 de xaneiro, en Aldán están de festa e celébrano coa danza de San Sebastián, un vistoso baile tradicional que xa forma parte da identidade desta parroquia de Cangas. A chuvia respectou a actuación de madamas e galáns, Alejandro. Pois Raúl, a chuvia que caeu por momentos esta mañá obrigou a realizar esa danza no interior da igrexa de Aldán, unha tradición que se remonta ao século XVII e coa que se honra a San Sebastián. Nela participan 16 persoas, 10 homes, 5 mulleres e un guía que vai marcando o paso. Precisamente, unha das cousas que máis chama a atención é a vestimenta que levan as mulleres. Levan un sombreiro de palla adornado con centos de flores. Unha tradición que vai pasando de xeración en xeración e ollo, porque esta tarde volven a bailar aquí en Aldán. O atro da igrexa de San Cibrán convértese cada 20 de xaneiro no escenario dun ritual que din que se remonta polo menos ata 1650. Porque tradición, manter a cultura viva, ao final é unha danza que ten moitos séculos de historia. Os anos hai que xuntarse para bailar, moita emoción. Para a miña familia foi bailando xeración tras xeración e ao final estou eu e dentro de pouco tocará a miña irmá. O habitual é que a primeira das 3 actuacións da danza de San Sebastián no seu día empece acompañando a procesión do santo arredor da igrexa, pero o tempo desta mañá aconsellou pasar o ritual para dentro do templo.
O corpo de baile está composto por 10 galáns, 5 madamas e un guía. A base musical poñen a 2 músicos, o gaiteiro e o tamborileiro, a máis das castañolas que levan todos os danzantes. A danza é separada, pero simula como se fora un corteso, por así decirlo. E compónse dunha parte que é danza como tal e a contradanza que é muiñeira. Outro dos atractivos desta singular danza é a vistosidade dos traxes, sobre todo o sombreiro das damas. Un gorro de palla normal e logo flores, todo flores. Antiguamente eran flores reales, solo que para que se fora conservando pouquinho a pouco e non ter que gastar tanto diñeiro, pois flores de plástico, que dan ao pego, queda bonito igualmente. Son os propios veciños de Aldán os que se encargan de que perviva esta tradición, que foi declarada Festa de Interese Turístico de Galicia no ano 2005. Bueno, todas as rapazas de Aldán queren bailar e dende pequeniñas xa nos anotamos nunha lista para de maior, eu tamén quero bailala, tal, e cando nos chaman é como por fin me toca, porque é unha lista moi larga. Estamos en tempo de elaboración de chourizos, pero non en todas as zonas se fan do mesmo xeito. En varios puntos da provincia de Ourense, os chourizos gordos teñen como ingrediente principal o cabazo. Por iso se coñecen tamén como cabaceiros. Din que do porco aproveitase todo e con esa filosofía naceron estes chourizos convertidos hoxe nun auténtico manxar. Pois o chourizo cabaceiro que leva é carne, sobre todo da zona da papada do porco, carnes así e outros recortes, que o que se fai é o picado, despois o amasado que leva pimentón dulce, pimentón picante, allo, orégano e sal e o cabazo, que é o produto que o fai diferenciar dos outros chourizos. Cabazo que se deixa escorrer durante 24 horas antes de engadirlle a mestura, representa o 30%. Porque como son carnes máis grasas do animal, o cabazo, pois, bueno, quítalle un pouquiño de grasa e, bueno, dalle un sabor especial. O seguinte proceso é, tamén do día anterior, deixamos a tripa gorda do porco lavada, atada, e sempre se deixa en agua para que este ben hidratada e, bueno, así perde olores. É un produto típico de varias comarcas ourensáns. Aquí fan únicamente durante os meses de inverno entre novembro e febreiro. Cúranse de xeito tradicional nestes fumeiros. A leña que utilizamos é leña de carballo, non fai falta, como non se consume nunca cru, é para cociñar, entonces non fai falta que este duro de todo, pero sí, entre 20 días e un mes é o que lle fai falta para curar. É tal a demanda que producen durante estas datas entre 1.000 e 1.500 kilos a semana. Moitos envíanse para fora e outros consúmense en restaurantes como este da zona. En inverno é unha comida moi potente, moi boa, entonces cociñámolos cocidos con verdura da temporada, que son o grelos. Tamén poden acompañar o caldo ou a un bo cocido. Vamos dar solamente 20 minutos, porque é moi importante que non se rompa. Entonces vámoslo facer a fuego lento. O cabazo confírelle outra textura e sabor. Aquí poríamoslle un pouquiño de grasiña así, que rebaixa aquela carne tan fuerte e está moi ben. Están moi ricos. Un prato para degustar e espantar o frío nestes meses de inverno. É unha das noticias que lles contamos cada vez que comeza un novo ano. Falamos dos propósitos de Ano Novo. Pois ben, os días pasan e queremos saber se aínda se mantén a motivación para acadar as metas deste 2026. Para algunhas persoas o ano comezou cun feixe de obxectivos a alcanzar, pero a medida que avanzan os días no almanaque... No, ya se esfumaron, ya. Ya está, sí, era dejar de fumar y sigo fumando. O sea que ya se esfumaron los propósitos de Año Nuevo. Sí, los tengo, sí. Voy a caminar todos los días, que todavía no he empezado. Mañá, como din da tele, mañá. Todos os anos os mesmos, baixar de peso, unha vida máis saludable, organizarme máis, sempre o mismo, non o fago. Eu creo que xa hai varios deles que xa partiron polo camiño. Manter a motivación intacta semella máis doado cando o que se persegue ou desexa se pode conseguir a longo prazo. Sí, son para durante todo el año. O sea que se mantienen, hay mucha motivación, mucha ilusión, así que muy guay. Aprobar la posición o conseguir trabajo fijo estable. Mantéñense, totalmente. Sí. Solo hai un propósito, ser feliz e ter saúde. Con todo, hai quen se resiste e prefire enfrontar o novo ano sen metas concretas, porque renunciar a telas tamén é unha opción. No, camiñar tranquilamente e vivir o día a día, sen máis. Así non hai lugar a decepcións. Nada,
O que surxa polo ano, así vai. Nada, no tengo la verdad ningún propósito. Sí, coincide bien, pero no, en principio nada, sigo como el año pasado. E para aquelas persoas que aínda persistan no empeño, lembrar que sempre se pode elixir outro momento do ano para mudar de hábitos ou iniciar novos proxectos. Chegamos así ao remate do Galicia Noticias deste martes. Queden coa galega, que xa está aquí Marta de Arriba co Telexornal. Grazas pola compaña e moi boas tardes.